Benvidos a todos y a todas a Finefilia. Distintos representantes das academias de cine da Península e do estranxeiro fitáronse en Ourense. A rolda de prensa celebrouse no Marcos Valcárcel. Imos a ver que tal foi. Durante a celebración do OUF, a cidade de Ourense acolleu o 8º encontro de academias de cine e audiovisual. A Academia Galega do Audiovisual organizou o evento, que reuniu a representantes das academias da Península e tamén do estranxeiro, nunas xornadas dedicadas á reflexión, á análise, ao intercambio de ideas e ao desenvolvemento de propostas ante os desafíos aos que se enfronta o sector audiovisual. Ademais, nunha rolda de prensa que tivo lugar no Centro Cultural Marcos Valcárcel, presentouse a distinción Lugares de Interese Cinematográfico, unha denominación que recoñece espazos de especial relevancia para a industria audiovisual. Tivemos a oportunidade de falar con algúns dos participantes destas xornadas. Recibí la feliz y generosa invitación desde la Academia de Cine de Galicia para asistir a este encuentro. La verdad es que han sido jornadas muy provechosas, tanto para FIACINE como desde mi labor en FIACINE, como de la Academia de Cine de Chile. Acá están congregadas la mayoría de las academias de España, y la verdad es que a pesar de la distancia, viviendo desde Chile hasta acá, hasta las academias de acá hay muchas cosas en común. Eso es lo primero que me ha sorprendido. Tenemos desafíos, oportunidades, problemas también, que son muy similares con el océano entre medio. Entonces la verdad es que las academias de cine somos instancias que hacemos un trabajo más quizás escondido, no tan vistoso, no somos los que producimos películas, pero sí entregamos premios, que es la labor fundamental de las academias. Entonces estas jornadas de encuentro, como la que tuvimos ayer, en la que yo expuse el trabajo de FIACINE y de la academia, y luego tuvimos una conversación con las otras academias, son muy provechosas. Como digo, me ha sorprendido como la similitud de los desafíos y del trabajo que tenemos. Entonces vale la pena el viaje y todo para estar acá con mis compañeros y compañeras de las otras academias y para seguir trabajando en torno a las academias de cine, que tenemos una labor amplia e importante de visibilizar nuestro cine, en mi caso desde FIACINE, de los 13 países que estamos reunidos en la federación, que es básicamente el cine iberoamericano, el chileno desde la Academia de Cine de Chile, y luego acá en las academias españolas los cines de cada una de las regiones que representan. É unha maravilla estar nos encontros da Academia, porque é unha actividade que organizamos, desta vez somos os anfitrións, a Academia Galega do Audiovisual, pero é algo que ven acontecendo xa dende hai un tempo, ás veces organizados por outras academias noutros lugares. É algo necesario. Primeiro, é importante ser conscientes de para que sirve unha academia de audiovisual, no noso caso, ou de cinema, no caso de outras academias, da maioría das academias. O audiovisual é un xeito de chegar a xente. Estamos nunha época no que non pode ser máis importante. É o único medio, casi, polo que moitas xentes, moitas persoas reciben cultura ou información. Para nós é importante ter eso en conta constantemente. A creación da ficción xenera sociedade, xenera un xeito de pensar, e neso estamos todos, temos que estar todos nesa presencia e nesa responsabilidade. Dase a casualidade, non, dase a realidade de que as academias, ao final, temos todas as mesmas problemáticas, as mesmas dúbidas, as mesmas necesidades. Entonces, traballar xuntos, escoitarnos unhas ás outras, aparte de ser un consuelo, é moi enriquecedor, porque ao final as realidades de cada territorio fai que se resolvan e se cheguen as situacións e as solucións de xeito diferente. Incluso é interesante ver como cada territorio ten unhas diferentes vantaxes debido á situación social ou incluso idiosincrasia da zona, que fai que sexa máis doado ou menos ter financiación. E ao final, por triste, a realidade é esa. Sin financiación non hai cultura, porque a cultura non é gratis.
Entonces, a xente da cultura temos que vivir da cultura, e se queremos que eso chegue e esas historias cheguen a outro lado, precisamos financiación das institucións. Entonces, é algo moi bonito ver que todos remamos, todas remamos na mesma dirección. Entonces, resolvemos as dúbidas como mellor podemos, enriquecémonos unhas de outras e atopamos moitas veces xeitos ou maneiras de solucionar, de facilitar as nosas relacións cas institucións, de medrar, de axudar os nosos asociados e asociadas. Hai unha cousa que se dá nunha academia e é que reunimos profesionais do mesmo ámbito, pero moitas veces con intereses incluso contrapostos. Eso fai que as academias teñamos que ser algo que aglutina, que unifica, que fai que vayamos sempre nun mesmo sentido, que non podemos provocar conflictos internos, sino atopar esos puntos en comuns. Se ademais de atopar os puntos en comuns da nosa asociación, do noso tecido asociativo, tamén o facemos entre os restos das academias, todos son vantaxes. Llevamos unos cuantos encuentros, este en Galicia ha sido pues, ya la culminación de algunos, ya hemos resuelto unas cuantas cosas, pero planteamos nuevos retos y la verdad es que es una oportunidad magnífica de reencontrarnos con los compañeros y sobre todo de poner en común las sensibilidades que nos mueven, los objetivos que os decía que nos son cada vez más demandantes o más estimulantes y por los que trabajamos. Entonces, bueno, pues es una oportunidad magnífica de reencontrarnos, de hacer un reset en nuestro día a día y de ver que estamos pues, todos compartiendo un camino común, ¿no? En esta ocasión, la verdad es que ha habido como una coincidencia de objetivos muy grande entre todas las academias, ¿no? Diversidad, cómo trabajar la diversidad, y la diversidad entendiéndola en términos bueno, pues de género, en términos de inclusión social, en términos lingüísticos, en términos culturales. La diversidad es un tema, un eje en nuestras acciones. La sostenibilidad, que de alguna manera siempre había sido un tema que habíamos tratado de una manera, pues ya llegaremos a hablar de la sostenibilidad. No, ahora la sostenibilidad ya está es una de nuestras prioridades para todos. La educación se ha convertido, yo creo que también es un denominador común de los objetivos de todas las academias y además entendiéndola de una manera muy diversa, no solo hablando del futuro, de quiénes son nuestros futuros académicos, nuestros futuros cineastas, nuestro futuro público, sino también cómo incorporamos la educación cinematográfica, audiovisual, la cultura cinematográfica en los currículums de nuestros jóvenes, de nuestro nuevo público. Bueno, yo creo que son tal vez los tres ejes principales. Luego, por supuesto, siempre hablamos pues, de los premios, de cómo nos organizamos, que son al final la cara más visible de las acciones de cada una de las academias. Pero, bueno, pues trabajamos para el cine y para los cineastas y también para el público, entonces compartimos todos problemáticas muy parecidas o intereses muy parecidos. Isto é algo que se ten que repetir, non sei se non seremos anfitrións máis veces ou non, pero dende logo é algo que ten que seguir acontecendo. Que aconteza esta vez, eu como ourensá, que aconteza no festival dentro do OUF, bueno, pois é unha alegría estar aquí, un gustazo que veñan e coñezan a nosa cidade, así que, polo momento, todo vantaxes e que se repita. A semana pasada arrancou a nova programación do Cineclube Padre Feijóo de Ourense. Imos a repasar xuntos as películas que nos agardan nas próximas semanas. And the box of stone, a little weep and moan, and it's done.
Voltamos aquí ao plató de Cinefilia. Hoxe temos o gran placer de ter connosco o produtor cineasta Ángel de la Cruz. Que tal, Ángel? Benvido a Cinefilia. Encantado de estar aquí unha vez máis. O teu último filme, O Home o Can, vai estrearse esta fin de semana en cines, así que que tal te atopas? Pois moi ben, o sea, encantado. Sempre que se xa estrear unha película, pois para eso, en fin, para eso as facemos, non? E ademais esta foi unha longa viaxe, porque como xa sabes, se sabe a xente que ve o programa, xa no ano pasado estreouse no festival, xa pasou o festival e aquí estamos de novo e aínda imos estrear agora, non? Entón, esperamos tanto, houve unha oportunidade aí atrás o ano pasado de estrear, pero era con unhas condicións moi precarias, bueno, pois ao final decidimos esperar para intentar conseguir unha mellor data e sobre todo un mellor número de copias, en fin, de poder facer algo de promoción e finalmente pois estamos moi contentos porque está en casi todos os cines de todas as cidades importantes e xa vilas importantes de Galicia tamén, o sea, con un número importante de copias, eso é o que máis nos satisface da historia. Sí, porque é verdade que a distribución é un aspecto que nunca se fala, eu creo moito, se fala de produción, se fala de festivais, etc., pero o que é a chegada da película en salas, no? Que é moi complicado, sobre todo cando se trata dun proxecto independente, e eu imagino que tamén para ti, como decías, no? Que non foi fácil chegar a este punto, no? De estrear en máis de cuántas salas, 20 salas. Sí, non sei o que queríamos, exactamente, estar en 20 salas, polo menos en Galicia, para que pudera ser unha estrea realmente importante. Hai películas americanas que non o consiguen, o sea que para nós era moi importante. Isto teño que decir que sobre todo é gracias a Baños Film, a Emilio e a Pablo de Baños Film, porque é certo que moitas veces a xente que facemos cine nos esquecemos. É dicir, cando estamos facendo a película non estamos pensando na promoción e na estrela, non? E despois, claro, moitas veces chegamos ca lingua fora, asfixiados incluso económicamente tamén, as productoras que xa invertiron uns cartos nun orzamento e, bueno, é complicado, non? Pero hai que intentar, isto é unha cousa que os distribuidores teñen claro, se Baños Film, dende logo, teñen claro, intentar, dende o principio, incluso antes xa de rodar a película, ter un plan, polo menos ter un plan de medios, un plan de, bueno, como vamos a cometer isto, por onde vamos a tirar, cal é a nosa estrategia, non? Despois a conseguiremos ou non, pero por lo menos tela, non? Ter pensado unha estrategia para logo, e bueno, teño que decir que estamos moi contentos, tanto de a xente que leva os medios en Ézaro Films, que foi a produtora, como sobre todo de Baños Film, a distribuidora, pois creo que fixeron un grandísimo traballo. Bueno, así que invitamos unha vez máis os espectadores de Cinefilia, porque non veron a película aquí en Ourense, de ir ao cine, a encher os cines para ver O Home o Can de Ángel de la Cruz. E é unha película que ten un ADN ourensán importante, porque a película se rodou prácticamente aquí en Ourense, provincia. Sí, se rodou, todos os exteriores están rodados en Ourense provincia, con unha parte importante na capital, en Ourense capital, pero tamén en San Cibrao, en Cea, incluso fomos a Manzaneda tamén a rodar alguna escena, e de feito, cando foi o festival, que no ano pasado se estreou aquí no festival, pois os ourensás nos recompensaron co premio do público, non? Entón, hai xente que xa a viu, pero bueno, si lle gustaron, que parece ser que sí, porque nos deron o premio do público, pois que ya recomenden, non, a máis xente a que non a viran todavía. Foi un placer rodar en Ourense. De feito, cando xa tiñamos confirmado a rodaxe, a min sempre me gusta facer ese último adaptación de guión, me pasou na anterior, non? Cando xa sabes cales son as localizacións, pois intentar adaptalo o máximo posible ao guión. E aquí sucedeu, porque Ourense ten unhas características moi particulares, non? Ese casco vello, antigo, de pedra, as burgas, houve unha secuencia que foi creada especificamente para as burgas, eso en outra cidade pois non podía suceder máis que ali. Entonces,
de algún xeito para facer tamén partícipe, non? A historia a cidade, que fosse tamén de algún xeito protagonista. E despois está toda a xente que participa, porque é unha película con moitísima figuración e con moitísimos papéis, incluso de xente que se interpreta case a sí mesma, non? E aí tivemos toda a colaboración de todas as facilidades, o sea, foi todo xenerosidade, non? O sea, que encantado de vir a rodar a Ourense. E con respecto a outros proxectos nos que estás xa a traballar, que veremos pronto, podes comentar algo, adiantar algo aos espectadores de Cinefilia? Sí, precisamente, cando se celebrou o último festival de Ourense, estreamos as primeiras imaxes dun documental que estivemos grabando durante todo, empezamos xa en primavera, pero todo o verán, sobre todo, que é un documental sobre o Camiño de Santiago. Era unha idea que tiña o produtor, a idea xordeu do produtor, de José Montero, e dixemos, bueno, por que non, xa máis unha idea que xa viña a mí me comentar hai meses, non? E depois, por que non este ano, porque este ano se cumple o 30 aniversario da creación do Xacobeo, non? Como marca, por así decirlo, non? E da revitalización das peregrinacións, porque hasta ese momento, pois sí, eu me tiña 1000 anos ou máis o camiño, pero, bueno, con distintas épocas, non? E bueno, realmente empezamos, hai 10 camiños que van dentro de Galicia, hai 10 camiños homologados, porque hai xente que xa está intentando demostrar que hai máis, non? E recorrimos todos os camiños, temos grabado todas as etapas de todos eses camiños, incluso algunhas veces intermedia, porque hai sitios moi importantes como Samos, Oseira, por exemplo, aquí en Ourense, eu que sei, que non son nin principio e final de etapa, pero tamén parábamos en eles, gravábamos configuración, gravamos todo en dron, temos prácticamente os 10 camiños gravados en dron. Entón, e despois, claro, entrevistas con persoeiros e con xente experta no Xacobeo, xente que ocupa altos cargos, os máis altos cargos da institución, porque está o presidente Rueda, está o arcebispo de Santiago, está Víctor Manuel Vázquez Portomeñe, que foi un dos pais, casi por así decirlo, do Xacobeo, do ano 93, non? E con todas esas entrevistas e todo este material, pois temos dous formatos, que son, por unha parte, unha longa documental, unha sola peza, que é un resumo un pouco de todo, e despois, como tiñamos tanto material, fixemos unha miniserie de 6 capítulos de 30 minutos de duración, xa por temáticas. A historia do camiño, os distintos camiños, o Xacobeo, no 93, en fin, estes 3 anos, o impacto económico e social, o impacto turístico e cultural, e o futuro do camiño. O futuro que queremos, que prevemos ou que desexamos, non? Todo. E imagino que se podrá ver pronto. Sí, en breve se podrá ver. Vamos a intentar tamén estrenar de algún xeito un documental, xa non é o mesmo, pero do mellor xeito o que é a peza única, e despois vamos a intentar tamén chegar ás televisións con a miniserie. Non temos máis tempo a disposición, pero sí que invitamos outra vez os espectadores de Cinefilia a ir a ver O Home e o Can de Ángel de la Cruz, que se estrea en salas de cine esta fin de semana. Así que ir a encher os cines por apoiar o cinema independente galego. Pois moitas grazas, Ángel, e xa sabes que cando queres a tua casa aquí está en Cinefilia. Encantadísimo de vir sempre. Gracias. E agora imos a repasar xuntos as últimas novidades que chegan dende a carteleira do cinema comercial e as plataformas digitais. Fáseche moi ben. Pena que non tiveras ti un. Gagnadora dunha histórica concha de ouro no último Festival de San Sebastián, O Corno chega finalmente a salas. O Corno é unha película ambientada no tardo franchismo, però che dialoga coa actualidade. Camborda non rinuncia á componente de misterio xa expresada no seu filme anterior a Rima, pero esta nova longa-metraxe conecta máis con outros dos seus traballos, como Rapa das Bestas ou Prova de Axilidade, onde a directora reflexionaba sobre a relación do ser humano co mundo animal.
O control do corpo da muller, as fronteiras políticas, incluso a inmigración, son temas que o filme enfronta de forma contundente, sen renunciar á sensibilidade e á sutileza. Janet Novas, no papel da protagonista, é unha auténtica revelación. Un guión sólido e unha fotografía impecable fanno o resto. O Corno é un himno á sororidade. É unha película imprescindible para ver nestos días, en pantalla grande. Tu aqui podes ter o nome que quiseres. Aquilo já não existe. O que existe agora é isto. Yo no quiero vivir 250 años, madre. ¿Por qué no? Porque me trataron de ladrón. Capitalismo, explotación, impunidade son sinónimos de vampirismo nesa última película de Pablo Larraín. Despois duns biopics algo encorcetados, o director chileno volve a súa mirada máis transgresora e vinculada coa historia do seu país. Con O Conde, estreado en Netflix hai unas semanas e gañador do mellor guión no último Festival de Venecia, Pablo Larraín chega moito máis alá. Fai unha película de terror cargada de humor negro, unha distopía que retrata ao ditador de Chile Augusto Pinochet como un vampiro. Para moitos espectadores, O Conde poderá parecer un experimento bifarro ou incluso unha ofensa. Para outros, unha película de autor que adopta a linguaxe propia do sétimo arte para concienciar, dar a súa contribución nun debate controvertido. O filme estreouse hai poucos días da conmemoración dos 50 anos do golpe de Estado en Chile. Está disponible na plataforma digital de Netflix. Todos los generales que ganan guerras tienen derecho a saquear. Por supuesto. El ejército de Chile me enseñó como un valor el acto de la tortura. ¿Alguien se metió en su maleta? Trajo estacas y martillos de plata. ¿Y si los matamos nosotros? Vos vais a matar a 4 vampiros. E agora imos a repasar xuntos as películas programadas na carteleira do cinema comercial. Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos. Vémonos a semana que ven, aquí en Telemiño. Mentras tanto, como sempre, buone visioni!